Primeiro mentirnos e agora están, pues, non sei, queréndonos vender que é necesaria a participación do Concello porque senón iso non vai a funcionar. Oiga, se usted me di que vai ser coste cero, vai ser coste cero, senón estaba mentindo. A ver, hai que preguntar en todo caso a Rafael Louzán porque estas alfombras sintéticas maravillosas de erva costan tantos cartos e porque hai que facer todos desa alfombra tan maravillosa. O que pasa é que, bueno, despois tamén vemos que hai certas empresas que ganan o 70% deses concursos. É imprescindible esa obra? Eu penso que en estos momentos non. É que se non se pon aquí, se vai a poñer noutro sitio. Si os cartos de todos, se non ven para aquí, vai para outro sitio, vos veredes. O que máis ou que menos debe o favor, non? E aqueles que non lle deben, a legislatura seguinte están liquidados. A xente do Salnés fala con bastante naturalidade dese tema e das vinculacións que pode ter o Partido Popular con narcotráficos. Estamos nun terreno moi fangoso que non todos, que a xusticia neste momento non entrou. Eu creo que a todos santos chegará o seu día.